A ver, temos connosco a Gerardo, que era aquí da zona, concretamente de Mosende, ¿no? Sí, de Mosende. Sí, son de Mosende. Son veciño de aquí de Pontellas e utilizo moito esta pista para entrenar. Levo 18 anos voando avións de radiocontrol aquí. Hubo épocas así de un pouquiño de parón e tal, pero bueno, sigo sempre moi enganchado en un deporte de ciencia que me gusta moitísimo e sigo intentando avanzar, según os medios me permiten. Teis un currículum envidiable, me dixeron que eras campeón de Galicia, como mínimo, ¿no? Campeón de España en acrobacia sin motor, con avións planeadores que se poñen en voo con outro avión con motor. Son avións de 4 metros, máis ou menos de envergadura. Explícanos un poquinho, porque non estamos metido neste mundillo. Sí, un mundo un pouco para xente que leva moito tempo, non? Ese tema de avións remolcados. Son avións sin motor que voan, tes que facer unha tabla acrobática similar ás que vamos a ver aquí, pero bueno, eles levan motor. Sin motor é diferente, tes que aproveitar moitísimo as inercias do avión. Son así avións tamén grandes, bastante grandes, ten que ser de entre 3 e 6 metros. Son avións que teñen que existir en realidade, teñen que ser semi-maquetas ou así. Suele ser unha especialidade para xente que leva bastante tempo. Eres dos poucos que hai desta zona, ¿no? Aquí en Furaventos, da zona de Porriño, ¿no? Neste evento hoxe. Sí, a verdade que eu hoxe aquí non estou como piloto, estou como xuiz. Sí, hai... Que pena que non participes, ¿no? Entón vamos a ver a Gerardo aquí, cas filigranas aí no aire. Tendrá que ser noutra ocasión, os medios económicos meus non mo permiten e ahora mesmo estou metido na competición de veleros e prefiero seguir con ela e non abarcar demasiado para non perder tempo e así, entón centrarme ben nunha e intentar conseguir nunha os meus obxectivos. Estás falando de cartos, canto costa isto? Con canto hai que empezar xa para entrar neste mundo do aeromodelismo? Empezar é bastante económico, porque a partir de 250 euros ou 300 tes un equipo básico de iniciación. O que pasa é que, bueno, hai os avións que están hoxe aquí, pois superan os 1000 prácticamente todos, incluso algún supera os 3000. Pero logo están remodelados e todo, ¿no? Trucados algún. Aquí hai trucaxe, para que anden máis. Por suposto que hai trucaxe nos motores e sempre se pode facer algo, sempre cos escapes, cos carburadores, cos combustibles. Pero logo aí estades os xuíces, ¿no? Que ao final sodes os veredicto final que decides se está trucado ou non. Sí, bótase para atrás, ten algunha multa ou algo? En motorización non hai problemas, non? Si están dentro dos márgenes que nos permitimos. O que non se permiten son aparatos electrónicos que axuden ao voo, que estabilizadores de voo ou sistemas de telemetría ou así, iso non está permitido nestas probas. Teñen que ser os pilotos os que piloten.